Moi boas a todas e a todos, benvidos e benvidas unha semana máis a Debate no Eirado. Estades me vendo con esta careta de porquiño e non pensedes que é porque toleei, senón porque estamos na terra do cocido, no concello de Lalín. En concreto, estamos no seu museo municipal rodeados dunha maravillosa exposición que vai sobre este prato. Vou vos presentar aos convidados de hoxe e, se vos parece, comezamos con Bea. Eu estou creando unha granxa ecolóxica, mudeime dende a cidade fai un ano aproximadamente e nada, o meu proxecto trata basicamente de unha granxa ecolóxica que trata de acercar as persoas ao rural, de quitar un pouco ese estigma que hai na sociedade polo mundo rural, polos animais, o gando, etc., e mostrar un pouco o meu día a día e comercializar os meus produtos. Maravillosa iniciativa e agora, Fede, contanos sobre ti. Bueno, eu son Fede, teño 20 anos e basicamente son de Lalín de todavía, meus pais son argentinos, entón, pois nada, eles viñeron, eu criime aquí. Nada, estudiei o que sea a ESO e o bachillerato aquí en Lalín, despois fun para Vigo, estudiei producción visual, estive en Santiago de Compostela traballando na radio, na CRTVG, e recentemente fun para Argentina, así a ver a miña boa, e agora volvín para Lalín e vou estar aquí pois no pueblo, traballando un pouco para posteriormente marchar para Holanda. Pois hoxe falarás aquí sobre as maravillas coas que conta a túa vila e xa por último, Belén, contanos. Bueno, eu son Belén e fai unha semana abrín a miña tenda de golosinas e decoración de eventos aquí no Pobo en Lalín. Eu fai un mes deixei, 2 meses deixei o meu traballo nunha oficina porque me din conta de que iso non era o meu. Eu tiña experiencia en atención ao cliente no comercio local de Lalín, entón pois decidín facer realidade o meu soño e romper un pouco as barreiras de que a xente nova non emprende, que sí que é certo que hai moitas trabas, que, pois hai moitas trabas a nivel económicas e todo para que poidamos emprender, pero, eu viñen a romper un pouco esas barreiras e a conseguir o reto de emprender. Un exemplo dunha emprendedora. Pois agora xa feitas as presentacións, imos coñecer a vosa vila. O concello de Lalín, con algo máis de 20.000 habitantes, é unha das vilas con maior extensión de toda Galicia e, ademais, conta cunha ubicación privilexiada, pois atópase no corazón do Deza. Pero canto verde hai en Lalín. A verdade está un concello cunha morea de espazos naturais. Esta Carballeira do Rodo é somente un exemplo. Conta con diversos lugares onde manter presente o pasado. En cada un destes recantos podemos respirar sucesos doutrora. Festivo, a Feira do Cocido, que se celebra o domingo anterior ao Entroido, é o máximo expoñente da vila. Pero de que máis terán que rumbar os lalinenses? E agora,
agora que xa coñecemos a vosa vila, imos a coñecer un dos eventos máis importantes, un evento que non se pode perder, que ten lugar en agosto na Casa do Patrón, que é a festa da malla tradicional, un exemplo de que aquí en Lalín resgardades ben o pasado. Entón, a primeira pregunta vai ir moi relacionada con isto. Vou vos preguntar que significa para a mocidade, é dicir, para vos, a conservación das tradicións. Comezamos contigo, veña. Eu creo que é algo super importante manter as tradicións vivas. Creo tamén que igual que as hai que manter o máis intactas posible para que nos acheguen un pouco aos nosos antepasados, tamén temos que intentar acercalas un pouco ao noso tempo, non? Porque sí que é certo que as cousas antes se facían como a malla, que é bastante tradicional, xa que se facendo do mismo método, pero hai outras tradicións que se van modernizando, como por exemplo o que decías ao principio, non, da feira do cocido. Creo que é tan importante mantelas vivas como, bueno, a malla nese caso en concreto é algo que se fai para saber como se facía antigamente, non? Pero hai outro tipo de tradicións que creo que temos que intentar achegar ao mundo de hoxe, que evolucionen con nós para intentar prolongalas no tempo. Por aquí, Fede? Pois como decía a miña compañeira, penso que se ven as cousas van avanzando, a xente vai cambiando un pouco os seus intereses, a súa percepción, a forma de pasar o tempo, sendo que tamén as festas tradicionais son algo moi interesante a conservar, xa que máis aló de que estamos nun proceso de globalización, no que agora todo o de Estados Unidos ven para aquí e viceversa, a nosa cultura é o que nos identifica como galegos, así que sinto que é importante conservarlas. Bea? Sí, obviamente a cultura dun pobo, ademais o galego é espectacular, o sea, é unha cultura maravillosa, que moitas veces as tradicións, sobre todo en povos pequenos, é onde menos as valoramos, porque as temos máis cercanas, digamos, e ainda temos igual familiares que as conservan ou así, entón moitas veces lévanos a infravalorarlas, pero realmente é importante facer ese esforzo por mantelas, porque sempre coñecer como se facían as cousas simplifica moito a hora de facelas agora mesmo, ainda que lle añadamos tecnoloxía, pois sempre coñecer o pasado sempre nos vai dar un plus de competitividade. E aquí nesta vila con que tipo de tradicións contades? Pois algo que temos en Galicia realmente son as festas estas gastronómicas, por un lado, que en todos os povos hai como o do cocido, o da tortilla, entón ese tipo de tradicións tamén están moi ben porque nos reflicten moito o tipo de gastronomía que temos, e pois a Casa do Patrón que organiza a malla tradicional. Logo hai a tradición da matanza do porco tamén, que é algo que pouco a pouco se vai perdendo, pero aquí sigue se mantendo. Logo non sei, non me dou conta de máis, pero seguro que hai máis. Bueno, xa dixetes unhas cantas, fixetes referencia ao cocido, porque aquí tendes a feira do cocido, entón eu quixera preguntarvos que significa o cocido para vos? Bueno, eu creo que en Lalín o cocido é algo moi importante, non só a propia feira do cocido como ese día, sino tamén todo o que ven sendo o mes do cocido. Fanse moitas actividades que dan a coñecer o noso pobo, moven o comercio, moven a hostelería porque traen a xente de fora. Ademais hai outros proxectos que levan o plato do cocido a Madrid, a Estados Unidos. Ao final é como un escaparate de Lalín, non? Que nos fai que a xente veña aquí, que nos vayamos afora, entón creo que é algo moi importante no noso pobo. E por aquí, que significa para vos o cocido? O cocido, ao final, é a festa máis representativa que temos no noso pobo, entón é algo que, por exemplo, eu levo vindo toda a vida, é máis aló do que o propio plato, que é o que fai famoso a nosa terra. Tamén o proceso de xuntarse as familias, xuntarse os amigos a noite anterior, xuntarse para ver o que é a cabalgata, onde pasan as carrozas, a xente se prepara durante varios meses. Entón, sinto que o cocido é o que máis mantén vivo o pueblo. Xa é unha parte de vos, non? Sí, para min o cocido é Lalín, e o cocido é todo o mundo de Lalín creo que está orgulloso do cocido. De feito, hai un porco de bronce na plaza principal, que eso xa é bastante representativo do que é o cocido en Lalín. Pero tamén é como unha tradición realmente de sentarse á mesa ca familia, con un plato alongado no tempo, que descansas, estás... É algo moi significativo do inverno tamén, de pasar tempo arredor da lareira ou da cociña de leña. E tamén é unha tradición en esa parte. E pensades que igual entre a mocidade está perdendo esa relevancia ou ese significado? A ver, por un lado, cada vez hai máis xente vegana que
Igual a veces non é moi compatible, bueno, os grelos e as patacas sí, Sí, pero bueno. por un lado non. E logo, non, porque realmente algo bo que ten Lalín é que colle a tradición da gastronomía que temos aquí e hai moitos restaurantes, pois a Molinera, Cabanas e moitos máis, que collen esa receita tradicional e a modernizan, que é algo que en outras culturas do noso país que non existe, pero na galega temos sorte de que hai como un amor pola gastronomía de aquí que moderniza os platos. Entón sempre están presentes entre a mocidade porque están como con ese toque innovador. A chegaros un pouquiño máis á mocidade. Vos credes que a mocidade tamén está implicada aquí no cocido? Sí, ao final penso que así como os avós da xente de aquí xa celebraba o cocido, xa tiña esa tradición, xente da miña idade, hoxe por hoxe tamén, 3 semanas antes de que sexa a fecha do cocido, xa falan e xa din, bueno, o cocido vamos a ir a gala, vamos a ir a noite, ao día seguinte xuntámonos a comer, quen trae os grelos, quen trae as patacas, entón, sento que sí, como ben ela di, Galicia é un sitio que ao final vive moito da gastronomía e é algo moi relevante para as festas. Así que a miña mocidade tamén conserva esa tradición. Unha data importante para todos, pequenos e maiores. Sí, eu creo que sí, ademais de que, bueno, polo menos na miña pandilla de amigos pasa que nós non decimos quedamos tal día para cear, non, nós cando poñemos fecha para o cocido, o sea, nós quedamos para comer un cocido, sabes, igual que haberá outros grupos que din quedamos para un café, non, nós quedamos para o aquí en Lalín quédase para algo importante, para o cocido. Claro, para comer o cocido, quedamos para o cocido. Depois hai moitos, agora hai festivales incluso alrededor, non só a gala, hai o Cachucha Fest e todo, entón pois creo que iso tamén é un xeito de achegar a mocidade ao que ven sendo a feira do cocido, que engloba moito máis que xentarse a comer o cocido. Incluso fan festas para os nenos pequenos, o sea, é como que todas as xeneracións ten actividades algo para adaptadas facer, claro. ao cocido. Vamos, que é como unha feira que eso inclúe e une de algún xeito todas as xeracións. Sí, une moito, sí. Pois agora que estamos falando de cocido, isto está moi vinculado ao sector primario. Estades vendo en pantalla diversas novas onde podemos ver e apreciar como Lalín destaca entre as vilas no sector primario. Entón, que tan importante é este sector para o Concello? Bueno, eu creo que o sector primario é bastante importante en Lalín, bueno, en Galicia en general é un dos sectores económicos máis relevantes, pero en Lalín tamén, porque, bueno, hai moitas granxas de vacas, de leite, de carne, e creo que é un dos motores da economía do noso pobo. Fede, de acordo? Opino igual, ao final Galicia se ven no sector secundario industrial e no sector terciario servicios, se ven, pode que non destaque tanto como outras comunidades autónomas de España, no sector primario onde destacamos máis, tanto pola materia prima, pola forma de traballar aquí o ando, e por un montón de cousas, e polo que xento que Galicia, máis en especial Lalín, ten moita presenza no sector primario. Ve, bueno, a ti tiñate que deixar de última porque eu quero que me contes a túa experiencia. Sí, a ver, realmente a miña actividade, o ser agricultura e gandeiría ecolóxica, é o que menos destaca en Lalín porque en Galicia cada vez tirase un pouco máis hacia explotación sen intensivo, que os animais en unha cuadra encerrados e tal. Pero sí, é realmente un sector potente aquí en Galicia e deriva cada vez máis hacia grandes explotacións e a medida que van cerrando as pequenas explotacións. Entón, iso é un pouco que cousas a mellorar do sector primario. E respecto a Lalín, sí, é un dos máis é o máis importante, o sea, xunto con hai bastante industria, pero o sector primario é moi importante. A veces olvídase a importancia do sector primario, eu igual fago máis fincapé porque estou dedicada a elo, pero sin sector primario o resto de sectores non existen directamente. Entón, é labor de todos coidalo e valoralo, porque realmente, se non hai sector primario, non hai comercio local, non hai pobo con vida, morren os povos, morre o comercio local, morre todo se non hai un sector primario potente. É certo que igual os máis novos ou as máis novas non estamos tan vinculados con ese sector primario, ou igual non temos ese interese que tiñan outras xeracións, pero ti eres un claro exemplo de que aínda hai mocidade que sí que se quere dedicar. Entón, contanos, porque ti tiñas a túa vida nunha gran cidade e decidiches apostar polo rural. Sí, eu desde Barcelona, a veces tes que alexarte un pouco para valorar os teus orixes. A min foi o que me pasou. Alexeime 1000 kilómetros e aí foi cando valorei
dime un golpe de realidade e valorei realmente a calidade de vida que é Galicia e a calidade de vida que é vivir no rural. Entón, en AER un pouco o que trato de transmitir é iso, tamén acercar a xente ao rural e mostrar que hai oportunidades laborales con unha calidade de vida moi boa que xa non está apartado do resto do mundo, senón que é algo que te podes comunicar dentro del e que realmente defende un estilo de vida que igual en un pobo grande ou unha cidade non eres capaz de conseguir. Ao final, o estilo de vida e a calidade de vida é todo na vida. Entón, acercar a xente rural é importante. E hai oportunidades. Desde as administracións cada vez axúdase máis a xente xoven tamén, e hai un montón de subvencións ou axudas que, aínda que non estés nada en contacto co rural, podes emprender aí e facer a túa actividade. Pois así me gusta tamén que reivindiques, que digas esa mensaxe de que hai futuro no rural. Sí, hai futuro. A máis en Galicia, que temos un clima maravilloso, cada vez no resto de España está máis desértico, en Galicia temos que aproveitar as circunstancias que nos veñan porque hai un nicho enorme. Fede, ti crees que a mocidade ten ese interese polo rural ou que o da túa compañeira é un caso dos poucos que hai? A realidade é que o da miña compañeira é un caso bastante excepcional, bastante a hablar, pero sinto que na xente da miña idade o rural cada vez vai decaendo máis. É dicir, tamén polas circunstancias, porque antes, noutros tempos, dedicarse a outras cousas máis no sector servicio era algo un pouco máis complicado, un pouco máis impensable, e hoxe por hoxe tes moitísimo acceso a distintos tipos de grados que che chegan cada vez máis a dedicarte máis a ese estilo. Entón, sinto que por eso o rural está decando un pouco. E por aquí, por que crees que igual o rural non é tanto de interese para os máis novos? Bueno, eu creo que ainda traemos un pouquiño a mentalidade esta que ven de atrás, non, de infravalorar o que temos, infravalorar o rural, e que o mellor seguramente haxa quen crea que é máis importante ou mellor profesional por traballar na industria, por traballar nunha gran cidade, cando en realidade é todo o contrario, non? A base é o sector primario, é o máis importante que hai precisamente o sector primario, porque é o que nos dá de comer, é un motor da economía moi importante. Entón, eu creo que o problema é ese, que infravaloramos o rural, entón como que non nos queremos dedicar a él porque creemos que hai sectores que son máis importantes. Pois xa, aproveitando que Bea se dedica a unha actividade vinculada ao rural, eu quixera que pois lle explicaras á mocidade que nos está vendo ou que incentives, que lle demostres as oportunidades que hai. Entón, como podemos incentivalos para que se dediquen a algo vinculado, como a ti? É unha pregunta complicada. Bueno, primeiro estudar o mercado que tes na túa área ou ver as necesidades que fan falta. Por exemplo, aquí hai pois moitísimo gando intensivo. Entón, pois xusto en Lalín, poñer unha granxa en intensivo é complicado porque vas ter que competir polo terreo, porque está bastante solicitado. Entón, para unha granxa en intensivo ten que ser grande porque dependes de insumos externos, entonces necesitas pois unha X extensión que se está moi solicitada, pois xa che vai salir máis cara. Entón, pois aquí igual é complicado eso. Sin embargo, non hai granxas ecolóxicas. Entón é un nicho de mercado que está moi libre e solicitado ao mesmo tempo pola poboación, porque cada vez estamos máis concienciados co consumo ecolóxico, porque ao final a xente deuse conta que é bo para a saúde e bo para o medio ambiente, entón é para o benestar, que tamén é super importante. Entón, eso, estudiar a túa zona e ver as necesidades que, como calquera negocio realmente, mirar as necesidades que hai. E logo, pois, mirar as axudas que hai por parte da administración tamén, porque realmente ben aproveitadas son realmente útiles e están ben administradas. E motivalos, pois, a calidade de vida, que é incompensable, o sea, non hai nada que compense a calidade de vida no rural, desde o meu punto de vista, obviamente, sempre tal. E despois, tema conciliación, o mundo no rural dache moitas oportunidades para poder conciliar ca familia, cando a teñas ou o que sexa. Bueno, xa nos dixeches unha morea de cousiñas que a verdade eu creo que xa case nos está convencendo a todos prácticamente. O benestar físico e psicolóxico, que é saúde, a saúde, o rural é saúde realmente, tanto física
porque te moves, estás en continuo movimento, en contacto ca natureza, co natural, sin contaminacións, e logo mental, porque sales, estás ao aire libre, faz cousas manuais, e bueno, psicolóxicamente tamén é de valorar. Gústame moito esta mensaxe, sobre todo porque faz referencia á saúde mental tamén. Falamos dunha emprendedora no rural, pero aquí temos un exemplo tamén dunha emprendedora aquí na propia vila de Lalín. Contanos, que abriches fai pouco? Pois nada, eu abrín unha tenda de chucherías e decoración de eventos que se chama Pepa Piruleta. A idea veu un pouquiño porque, bueno, a mí sempre me gustou organizar eventos e todo, entón a idea principal era unha organizadora de eventos, pero para empezar facíaseme un pouco grande, entón decidín empezar por abaixo para ir subindo escalóns. Eu traballaba nunha oficina, eu estudiei administración, pero non era o meu. Eu, mentre estaba estudiando, traballei en varias tendas do comercio local aquí en Lalín, entón sempre tiven claro que a min o que me gusta realmente é a atención ao público, gustame moito ver a xente, falar ca xente, que a xente me veña, pois non contar as súas cousas, pero bueno, falar comigo, que me digan, pois hoxe pasou isto, non sei que. Entón eu na oficina como que me sentía un pouco encerrada, non? Botaba ali 8 horas, tiña 3 compañeiras, pero ao final non é, pois como se ves, a 30 personas que te entran pola porta, non é o mesmo contacto. Entón, nada, empecé a darlle así voltas á cabeza e dixen, pois nada, é o meu momento, e nada, decidín deixar o meu traballo, en un mes montei a tenda, e, bueno, con moita axuda de amigas e familiares, conseguín abrir a tienda, e a verdade é que estou moi contenta porque sí que tiven unha boa reacción da xente, é dicir, a xente ven, pregúntame, non sei, tive unha moi boa acollida no pobo, a verdade. Ao final é algo innovador, é o que ela decía, estudar o mercado, ver que falta aí para, pois iso, lanzarnos nós e emprendernos. Fede, ti dende pequeniño tamén mamaches dese emprendemento, ao final teus pais tamén teñen aquí algo en Lalín, contanos. Sí, meus pais desde fai un tempo que teñen o seu centro deportivo, sobre todo enfocado máis cara a un público, porque era o que falaban tanto as minhas compañeras, que estudiar o mercado, é dicir, se ven en Lalín xa había centros deportivos, os de meus pais vai enfocado a algo máis familiar, máis para xente con problemas físicos, xente pois que ao mellor vai a outros sitios e non é tamén aceptada porque síntese que está como unha competición con xente que ao mellor vai e quere dar o máximo rendimento deportivo. Entón, nese sentido, meus pais tamén primeiro tiveron que facer un estudio e para eles tamén foi moi complicado porque ao ser inmigrantes, chegar de fora, chegaron sen nada. Entón, claro, eu eso tanto non me di conta porque era moi pequeno, pero despois cho van contando e vas vendo unha progresión moi grande que a verdad que é de admirar. Teus pais veñen de Argentina. Sí. Ao chegar aquí, con que vantaxes contaron? Porque é certo que ao ser unha vila máis pequena, pois terá algunha vantaxe. Claro, o primeiro é a seguridade. É dicir, Argentina, agora un pouco máis, pero xa naquela época, ao ser moitísimo máis grande, primeiro que o que falaba ela, a contaminación, o ruido, o exceso de xente nun sitio que o mellor debería haber a mitade, fai que ao final sexa moito máis inseguro para a hora de criar un neno. Tamén ao criar ter unha cidade rodeaste de un montón de cousas máis prejudiciais, que aquí, por exemplo, no rural, pois os meus recordos de infancia son moito máis sans que mellor pois alguén dali, por unha cuestión de que aquí pois xogamos no campo, xogamos cos cabalos, cas vacas, cousas un pouco máis cercanas á natureza. E a hora do negocio, pois supoño que o trato será moi diferente, non? Sí, evidentemente, dentro do negocio, evidentemente, pois o trato que a xente cambia moito, depende do sector, tanto para ela como para meus pais, cambia moito a experiencia, depende do sector no que estés. Pois xa que estamos falando de emprendemento, quero vos preguntar polo éxodo rural. Por que pensades que os máis novos ou novas preferimos migrar a grandes cidades? Bea. Actualmente, por coñecer, a ver, realmente para medrar intelectualmente, pois está ben pasar un tempo na cidade ou mudarte a cidade, sobre todo se naciches en un pobo como Lalín. Ábreche moito a mentalidade, coñeces moitas cousas novas, coñeces unha cultura que hasta agora non coñecías, unha forma de actuar das persoas máis distante que ao principio choca. Entón, creo que é superinteresante que todo o mundo viva en un entorno diferente ao que naceu durante un período da súa vida. Entón, o éxodo rural, por un lado, vense a eso, porque a xente nova quere experimentar, quere coñecer, quere... non sei, o propio da xente xoven, que senón teríamos un problema.
E logo a veces quedaste, pois, porque dependendo de o que te dediques, agora menos polo teletraballo, pero dependendo do que dediques, normalmente, pois, sí que tens que tirar hacia un lado e hacia outro, e moitas veces que te mudas á cidade, pois despois atopas unha oportunidade laboral na cidade. Estades de acordo coa compañeira? Pois bastante, porque sendo máis xoven da sala, creo que pode aportar un punto das xeracións máis novas. Eu falo cos meus compañeiros e, por exemplo, todos queren salir a outras cidades por unha cuestión do que ela comentaba, que ao final, cando te crías toda a vida no pobo, está moi ben, porque, como falábamos antes, recibes moitas cousas sans a nivel de mental e físico no pobo, tamén danche moitas ganas de coñecer que hai máis alá das 4 casas de sempre e as veciños de sempre. Entón, se ven a miña xeración, tende sempre a sair cara a cidades máis grandes. Falando con eles, sempre din que despois, cando sexan máis adultos, gustaríanlle volver a pobo. É dicir, queren estar fora para coñecer que máis hai, pero despois queren volver para estar na nosa terra. É o que dicía Bea, que igual unha vez nos alonxamos, pois valoramos máis incluso a nosa terra. Bueno, contanos, Belén, ti tamén crees que igual os mozos e mozas van a grandes cidades en procura de oportunidades laborais mellores? Ou... Sí, eu creo que tamén pois todos temos ao final na cabeza de que nas grandes cidades que hai moitas máis oportunidades, pero non só laborais, senón de coñecer xente, de ocio. Entonces, creo que a mellor maneira de combatir eso é intentando tirar polo comercio local, por mover o ocio do noso pobo, quer dicir, temos que conseguir que no noso pobo haxa as mesmas oportunidades que nas cidades para que a xente se queira quedar aquí, abrindo tendas pois innovadoras, seguindo o mercado pois na tenda de toda a vida, creando festas como, por exemplo, o Cachucha Fest ou outros festivales que podemos ter por aquí. Entón, creo que é traballo de todos intentar crear as mesmas oportunidades que teñen na cidade, crealas no pobo para que a xente, ao final, se queira quedar aquí, aínda que haxa, pois, o que decías ti, un período da tua vida no que vais fora para coñecer e ter experiencia, que queiras volver aquí porque sabes que aquí tamén vais a ter o teu sitio e que non te vas a perder nada por vivir no pobo. Agora que falas de perder, vou vos preguntar, credes que se está perdendo a nosa lingua, cambiando un pouquiño de tema? Sí. Sí? Eu creo que sí, que cada vez é, bueno, máis, non raro, igual nós por vivir en Lalín non o notamos porque ao final é un pobo rural, a xente tamén aquí é máis, temos un nivel moi alto de xente maior que segue a falar en galego, pero creo que se nos imos a grandes cidades de Galicia que sí, que o galego xa está, que é máis común agora falar castelán, incluso os nenos, adolescentes, que falen en galego. Por aquí tamén credes que se está a perder, como di a compañeira? Sí, creo que sí, porque, por exemplo, no meu caso, eu, de normal, son castelán falante, pero por unha cuestión de que meus pais, como eles viñan de fora, na miña casa que se falaba era castelán. Eu despois, no meu instituto de colexio, sempre falei galego, pero porque os meus amigos falan así. Pero eu falo castelán porque é o que noto máis familiar. De todas formas, sí que é certo que se fala moito o noso galego, pero por unha cuestión de que recibimos tanto contido de fora, en castelán, en inglés, en francés, que o galego, como non crea ou non produce tanto contenido, non é capaz de facerlle competencia. Pero non quita que, evidentemente, non se debería perder por unha cuestión de que o que nos identifica a nos como as festas. Que deberíamos igual crear máis contido ou visibilizarlo máis, porque é certo que hai contido, pero non se dá tanta visibilidade. Correcto. Bea, ti tamén consideras que se está a perder a nosa lingua? A ver, non é o que considere eu, senón as estadísticas que saliron este ano, de feito, demostran xa rotundamente. Pero dame pena porque outra vez sale como o estigma do galego. Está super estigmatizado, sobre todo pois nas xeracións unha anterior a nosa ou incluso se sigue facendo. A min parte o corazón cando unha persona galego falante de repente lle fala castelán ao fillo ou uns avós que falan toda a vida galego lle empezan a falar castelán aos netos, porque realmente cando un neno xa perde o galego dende a lingua nai, despois recuperalo é moi complicado. Entón, igual aí está un pouco o problema que estamos perdendo como xeracións de galego falantes. Tamén, por outro lado, a politización da fala galega, que é realmente triste, porque eso debería ir alexado da política actualmente. Logo, dentro do meu caso, que vivín fora de Galicia durante 4 anos, son unha galego falante dende que nacín. A mí nunca me notaron o acento galego, o sea, hai moitos estigmas de que despois se sales de Galicia non vas saber falar galego. Eu sempre souben falar castelán,
se non sabes falar castelán, realmente non o vas a saber falar, aínda que o fales desde pequeno. Ou a hora de aprender novos idiomas, a min axudoume moito ser bilingüe dende pequena, a hora de aprender catalán, inglés, o sea, dache unhas facilidades increíbles, realmente non se debería perder, porque mentalmente ou para o cerebro, ser bilingüe dende que naces é maravilloso. E que ao final é unha riqueza. E que papel credes que xogan as novas tecnoloxías ou as redes sociais na promoción desta lingua? Bueno, eu creo que é importante o que decíamos antes, non, de crear contido en galego ou darlle visibilidade ao pouco que hai, porque ao final agora mesmo, incluso de pequeniños, non, nos enseñan as novas tecnoloxías, as redes sociais, vídeos, etc. Entón creo que é unha maneira de que, bueno, de chegar ás novas xeracións o noso idioma. Bueno, un pouco que viña dicindo Fede, que se precisa máis contidos en galego, verdade? Sí, ao final se ven hai moito contido a nivel da fala galega. Sinto que non está o suficientemente actualizado para facerlle competencia a moitos outros contidos que hai a nivel global. Entón, hai contidos en galego? Sí. Atractivos para novas xeracións ou que xente que mellor non fala galego pode decir que contido máis interesante? Sinto que non tanto. Onde máis se nota é na música, por exemplo. Eu fago música, teño un montón de compañeiros que fan música, e sí que é certo que na música en galego está se facendo bastante competencia a nivel de que o contido que se xera, a música que se crea, é de moitos estilos que mezclan o propio rural co que xa está fora. Sinto que, por exemplo, no que é televisión, no que é cine, todo eso, sinto que ainda queda bastante camiño por recorrer. Bea, ti as sentías? Sí, realmente é iso, a competitividade co mercado. Igual, ao ser unha comunidade máis pequena, temos menos recursos, pero, bueno, cas novas tecnoloxías e agora coa creación da inteligencia artificial, realmente eso debería ser máis sinxelo, porque se crean moitas máis cousas moito máis facilmente, entón creo que igual é unha boa oportunidade para dar un paso e actualizarnos un pouco na creación de contido. Entón as novas tecnoloxías poden axudar moito. E agora xa, para rematar, que lle diríades aos máis pequenos que nos están vendo para que resgarden a nosa lingua? Bea, xa que estábamos contigo. Eu diríalle que sonoramente o galego é maravilloso, despois que ser bilingüe dende pequeno tamén é 1000 puntos a favor, porque a hora de aprender idiomas, de irte a outro país, de irte fora da comunidade, che vai axudar moitísimo, porque para aprender un novo idioma a calquera país que vayas, como eres bilingüe dende neno, vai ser 1.000.000 de veces máis fácil. E logo que tes moitas facilidades para viaxar a moitos países de fala portuguesa, que literalmente que te entendes cas persoas por falar galego dende pequeno. Entón, non sei, para descubrir o mundo, falar galego é maravilloso. Fede, ti como unha persoa que no ámbito familiar é certo que escoitas castelán, pero porque as túas orixes son argentinas, pero falas galego á perfección. Que lle dirías a eses meniños para que resgarden a lingua? Diríades basicamente que conserven o galego por unha cuestión de que ao final ten unha propia identidade, ter unha lingua que exprese de onde eres, da xente que te rodeaches e que te criaches. Sinto que é o mellor que te pode pasar. E tamén que co galego se invito a crear moito máis contido máis novo, un contido máis actualizado que lle poda ser interesante para que as próximas xeracións vexan o galego como algo atractivo, non como algo anticuado, algo que non mola, entre comillas. Entón, eso, estar creando totalmente e actualizando a lingua. A chegalo máis aos novos. E xa para rematar? Pois eu diríalle que non teñan medo a falalo, que o falen sin ningún tipo de medo, que falar galego non cerra portas, todo o contrario, como decía Bea, abreche portas a aprender mellor outros idiomas, a comunicarnos con persoas da lingua portuguesa. É dicir, temos como eixo de non, é que falar galego é como algo máis reducido. Non, que non teñan medo a falalo, de feito, nós somos como claro exemplo, non? Que falamos galego dende pequenas, puidemos emprender, puidemos viaxar, puidemos estudiar unha carreira, puidemos facer absolutamente todo vivindo en galego. Pois non se me ocorre mellor forma de rematar o programa, bueno, sí, con un cocido, pero bueno, se tal xa despois detrás de cámaras, así que milleiros de grazas e a vos ata a semana, un biquiño.